vernos, votamos a vernos, aínda que non ten mudado nada máis que, como sabe vostede perfectamente ben, a movilización permanente dos corpos de bombeiros de este país e mesmo tamén a movilización permanente dos corpos de bombeiros do resto do Estado que tiveron a xenerosidade e a solidaridade necesaria de desplazarse a Galicia para xustamente emprender unha movilización e denunciar as condicións na que se atopaba un corpo sustancial para a vida pública e que está a prestar ademais unha función vital para o conxunto da nosa sociedade. A verdade que eu, como sabe, coñezo perfectamente cal é a pretensión da Xunta de Galicia respecto da privatización de servicios. Vostede me ten respostado que, a pesar da anulación do pliego de condicións do Consorcio Provincial de Bombeiros da Coruña e a súa posterior anulación, a pesar de todo eso, si é certo, me ten respostado que a proposta política da Xunta de Galicia non pasa por recuperar o servicio de bombeiros, cuestión na que a Alternativa Galega de Esquerda non solamente non comparte, senón que cree que de maneira lateral se está violentando outras normas que exixen do carácter de autoridade deses postos de bombeiros e, por tanto, impediría de maneira singular a privatización deste corpo de bombeiros, pero certo e verdade é que, coñecendo esta realidade, o que hoxe lle preguntamos non ten nada que ver con esta cuestión, senón que exactamente o que lle pedimos é que hai unha lei, como coñece, a lei 5/2007 de 7 de maio de Emerxencias de Galicia, que certamente ten transcurridos moitísimos anos dende a súa aprobación e sigue no día de hoxe sen desenvolver. Por tanto, digamos que estamos diante dun goberno rebelde frente a esta norma, digo rebelde porque non quere cumplir partes sustanciais da mesma, rebelde sobre todo no que atinxe a unha regulamentación absolutamente necesaria da que, por certo, carece Galicia, pero que semella que está recollida en prácticamente, bueno, en moitísimas autonomías do Estado e que é absolutamente necesaria, como é dotarnos dunha norma que armonice as condicións de acceso e permanencia no corpo de extinción de incendios. Estou a falar deste chamado Estatuto de Bombeiros ou Regulamento de Bombeiros, da igual, como vostede quera chamarlle, en unha norma que estableza cales son os requisitos para acceder a ese corpo e, por tanto, armonice as condicións dunha profesión que ten un elevado risco, pero unha profesión que exixe dun alto grado de formación e, por certo, de profesionalidade nas persoas que prestan este servicio público vital, que poñen en risco as súas vidas. É certo que este non é o único punto que ten a lei sin desenvolver, aínda que un punto vital. Non somos coñecedores, señor director xeral, que vostedes non queren dictar esta norma por unha razón evidente, e é que porque, sin lugar a dúbidas, se tivésemos unha norma que armonizase, normativizase as condicións de acceso a esta profesión, obviamente, ese entramado que teñen desenvolvido no noso país de distintas connivencias, primeiro, empresas que xestionan de maneira precaria e absolutamente privatizada o servicio, despois os consorcios provinciais, despois as cidades nas mans dos servicios públicos, despois estes GES últimamente montados hai un ano polo señor Rueda que veñen a distorsionar todavía máis e a precarizar todavía máis esta función específica en Galicia. Por certo, nestes días voltaban a denunciar os profesionais que prestan servicios nos GES, e eu, ademais, coñezo personalmente o que se está a facer, bueno, pois que están sendo derivados a desenvolver funcións impropias, e supoño que vostede o coñece como coñezo eu, é dicir, pois a limpiar cunetas, a vixiar as festas do povo, bueno, cousas que, bueno, certamente, estar adicando recursos públicos para esta función, bueno, pois non sei o que, pero semella que algún ilícito ou irregularidade se está a cometer. Por tanto,
sin lugar a dúbidas nos coñecemos que a vontade expresa de non querer desenvolver un mandato legislativo, un mandato desta norma, neste caso particular, débese justamente a que vostedes queren que todo permaneza igual para poder seguir tendo ese entramado, insisto, que precariza un servicio fundamental e que, ademais, como sabe, dende logo está impedindo que academos, non, niveis, creo que, pues, que deberían de ser de excelencia nun servicio público, insisto, que debería estar no frontispicio do noso país. Por tanto, que lle preguntamos nesta iniciativa, como coñece ben, decir, nin siquiera lle pedimos xa que cando van a empezar a desenvolver isto. Non, o que lle estamos pedindo é o que as plataformas de defensa de públicas en defensa dos servicios de extinción de incendios, o que os sindicatos de clase están a pedir, e o que están a pedir é que se abra unha mesa de negociación para desenvolver e discutir coa Xunta de Galicia todos e cada un dos aspectos da norma que están non postos en solfas, non simplemente están sendo incumpridos por parte da Xunta de Galicia. Sinxelamente que nos conteste, é clara a pregunta, é dicir, con carácter urgente, vaise reunir ou vaise constituir esa mesa de negociación que están a pedir os representantes públicos e sindicais dos servicios de extinción de incendio, ou vostedes seguirán mirando cara a outro lado, remataremos a legislatura sin que teñamos feito absolutamente nada e, por tanto, vostedes seguirán sendo absolutamente rebeldes no cumplimento da lei. Eu digo porque ás veces o Partido Popular non lle gusta empregar este termo, pero certo verdade que son rebeldes, e ademais de maneira contumaz, non? Porque pasaron moitos anos, é dicir, é comprensible que nun ano, dous anos, pero bueno, eu creo que xa sexto ano, casi vai o séptimo ano de camiño e que non se faga nada, bueno, eu sei perfectamente por que o fan, pero a pregunta é clara e remato xa. Teñen previsto convocar esta mesa de negociación, sí ou non? Nada máis e moitas grazas.